A nova lei ocupa que propón o PSOE desaloxará os ocupas nun prazo máximo de 48 horas. Esta nova lei ocupa é unha modificación do artigo 544 da Lei de Enjuiciamento Criminal. Este cambio contempla que nos casos de violación de morado ou usurpación de bens imobles o suiz poida acordar o desaloxo nun prazo máximo de 48 horas dende a petición a instancia da parte lexítima ou dende a remisión do atestado policial. Unha medida que aplauden nas rúas. Sería unha boa, unha boa lei, pola sencilla razón de que se eu teño unha casa eh, en Castiñeiras, por dicir algo, e vivo aquí, que xa xalía que a teña ocupada que non a poda votar, que non poda votar a xente. Ademais, hai precedentes de aquel home que foi cun un pau, digamos, e quixo votar e quixo votar aos outros, seguramente lle salará un castigo. Eso tampouco pode ser. Eu creo que o lógico sería que sacara unha lei para que se pudera desexer como pasa máis da mitad dos países da Europa. Eu creo que unha lei, porque eso de ocuparse unha casa sin, eh, sin teu permiso, pois non hai forma de votarse, non é correcto. Yo pues estoy de acuerdo, estoy de acuerdo, que tú tengas una vivienda que la estés pagando, que la tengas registrada en el registro de la propiedad, que, y luego que, pues que te entren así sin más, pues estoy totalmente de acuerdo, sí, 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 totalmente. Además nunca he entendido por qué estas personas te pueden entrar en tu casa, te pueden reventar la puerta, entrar sin más, y luego tú, cuando ellos están en tu casa viviendo, que tú no puedas entrar en, bueno, en, en tu vivienda, entonces... é algo que nunca nunca entendido. Esta nova medida que foi anunciada polo portavoz parlamentario do PSOE, Pachi López, obrigará aos ocupas a presentar un título de propiedade ou de relación contractual da vivenda ou, no caso contrario, ser desalosado polo suiz. Abarca os casos nos que os inquilinos deixan de pagar ou se negan a abandonar a vivenda. Unha praga que alcanza en España caso 70% dos casos, segundo indican denda plataforma de afectados pola ocupación.